Hoxe estou ben rodeado, como a todos os días, pero hoxe especialmente ben. Teño o elenco do espectáculo que se estreará esta noite no Castelo de Ribadavia, ou onte, antes donte, depende de cando vexades o vídeo, xa sabedes como vai isto. Que o tempo nesta MIT de Ribadavia corre disperso, como ten que ser. O espectáculo chamase Nada se sabe. Vou facer unha pregunta así xenérica. Que nada se sabe? Quen me contesta? Quen se anima? Nacho? Pues nada de nada. En general no sabemos nada, como decía Francisco Sánchez el escéptico, el filósofo gallego, y ese es el punto de partida del espectáculo, lo poco que sabemos de las personas que tienen algún tipo de discapacidad y cómo quieren contar el mundo, cómo quieren contarse a sí mismos, y el espectáculo partió de esa premisa y es un desafío sobre lo que ellos quieran contar sobre ellos mismos. Fran, como representante de Cultura Activa, porque isto é unha coproducción entre Cultura Activa e o Centro Dramático Galego, como senta isto de traballar en coproducción co Centro Dramático Galego con orzamento, supoño, non? Carai, que boa pregunta. Estou sempre de contestando o mesmo, estou encarase con moita felicidade. En primeiro lugar, felicidade por ter o agasallo de Manuel Lourenzo deste texto maravilloso, esta adaptación do mito de Filotetes. Felicidade porque o CDG nos chamara para este proxecto, que, bueno, tamén é un xeito de recoñecer pues, estos últimos 10 anos onde pues, nos volcamos neste aspecto da inclusión. Felicidade tamén por coñecer a este grupo humano maravilloso e xa, pues, para facer o repóquer, felicidade de estrenar ni máis ni menos que na MIT de Ribadavia, que creo que é o festival pues, de referencia do teatro galego, entón, pues, felicidade. Porque esta estrea celebra o 40 aniversario do Festival de Ribadavia e o 40 aniversario do Centro Dramático Galego. En escena, creo que é a primeira vez que facedes teatro profesional. Como senta eso, Elvis? É interesante traballar con un equipo tan completo, sobre todo no lado humano, estreitamos moitos lazos, creamos unha pequena comunidade familiar sen prexuizos, penso que é moi positivo realmente o ambiente de traballo que hai e a capacidade de crear e de incorporar que podemos dispoñer. Corina, como foi esta experiencia? Poder traballar con este equipo tanto a nivel artístico como o elenco, como os directores, coa produción, foi moi humano, non? Eu crecimos un montón a nivel personal e, por suposto, tamén a nivel profesional. Tamén penso que o equipo creceron connosco, polo menos así o desexo, non? Foi moi bonito, aprendimos un montón de cousas, eu personalmente tamén digo moito, non? Estos días, eu, a pesar de que son cega, son unha persoa con discapacidade, eu tiña un montón de prexuizos que se me foron completamente a partir deste proxecto, así como aprendín eu, tamén espero que este sexa un primeiro paso cara á normalidade que buscamos, non? Que os actores e as actrices con discapacidade sexamos visto como actores e como, bueno, como que somos, non? Neste caso, actores. Exactamente, actores e actrices como Alba Chao. A ver, ahora que non nos escoitan os directores, que tal se portaron? Ti veches os profesionales estaban o voso nivel de exixencia? Sí, estaban ao nivel. Contame o que te apetece contarme sobre a túa experiencia con isto. Fixeras teatro amador antes? Sí, fixera teatro en Aspas, na asociación, con Peter Pan, pero nada, traballar con este equipo foi increíble, é unha experiencia moi bonita. Rubén, como foi a túa experiencia por aquí? Ao principio tive a sensación de que non sabía moi ben onde me estaba a meter, que isto me viña grande, sobre todo pola compañía, que son todos profesionais como piñeiros, enormes, pero pouco a pouco vin a calidade humana que me rodeaba e foi entón cando me comecei a sentir cómodo. Entón xa me sentí incapaz de calquera cousa. Non sei que máis podo engadir. Feliz? Sí, exultante. Pois así me gusta. A ver, Nacho, tú, aínda que eres moi novo, tes unha carreira bastante... Non imos falar de currículums porque non, pero tes unha carreira bastante importante, dixeches festivais importantes no Estado español. Que foi diferente neste proceso de todo o que fixeches antes? Porque supoño que algo diferente habería. Sí. Que aprendiches ti neste proceso? Bueno, aprendí lo que decía antes Alba, que todos tenemos prejuicios, incluso aunque uno haya trabajado anteriormente en proyectos de accesibilidad, de inclusión, siempre cada contexto es diferente. Creo que aquí lo más especial es que el CDG y Cultura Activa han creado de verdad un espacio muy poético, muy liberador, muy sanador. Creo que para ellos contar su historia como ellos quieren y desde su punto de vista ha sido una manera también de enfrentarse a sus miedos, de enfrentarse a sus dudas, de compartir cosas muy íntimas de una manera sanadora y terapéutica. Cuando yo veo estos proyectos lo que aprendo es que de verdad el teatro sigue teniendo esa doble valencia. Por un lado, curar, de dar un espacio
espacio de aire, de libertad a quien lo está interpretando, y por otro lado, cuando nos enfrentamos al público, de ser un ágora pública en el que reflexionar sobre ciertas cosas. Ahora que se habla de las nuevas leyes, del acceso, del derecho al acceso a la cultura, ¿no? Creo que este es un espectáculo que ejemplifica a la perfección lo que eso significa, lo que significa hacer teatro con todos y hacer teatro para todos, y como se hizo en Grecia o como se hizo en el Siglo de Oro, que la cultura sea la vanguardia de propuesta de un modelo de sociedad. Nosotros queremos una sociedad en la que no haya barreras, en la que todos tengamos voz, en las que todos escuchemos la voz de los demás y en el que podamos construir cosas juntos. Lo que se va a ver hoy en el estreno es justo eso, y creo que esa es la lección que todos estamos sacando de este proceso. Teño moitísimas ganas de velo. Vos seguramente non oides poder ver agora mesmo porque xa chegades tarde, que hai que estar un pouco máis ao loro, que xa levamos aquí unha semana en Ribadavia falando de cousas fantásticas que están a acontecer aquí. Este espectáculo é unha coproducción do CDG, entón como é unha coproducción do CDG podes ir por Galicia. Temos xa unha axenda apretada ou hai que tirarlle das orellas aos programadores? Pois sí. Pois sí, vamos aproveitar para tirarlle das orellas. É certo que estamos moi volcados na estrea. Cando falo da Mite Ribadavia, para nós foron palabras maiores dende un principio, e a verdad que non comezamos a distribución. Podemos ir anunciar algunha cousiña xa para outono, pero sobre todo que faremos tempada en febreiro e marzo do 25 no Salón Teatro. Entón, con esta nova política que está facendo o CDG tamén de convidar a xentes dos concellos galegos, pois é unha ocasión especial para que se acheguen a ver o espectáculo quen, como diste, non estivo loro e non está aquí en Ribadavia. Pois moitas ganas de ver este espectáculo. Vémonos nun ratiño, conectaremos comigo mesmo noutro sitio, con outra xente. Eu xa non sei, porque isto a verdade que é esgotador, pero seguro que será tan interesante como estas persoas que me rodean esta tarde, ou non, porque está difícil o nivel. Está difícil. Conectamos contigo, Diego, que guapo estás, que es guapo, que te como. ¡Que te como!